Empatada con Cataluña, Galicia é a segunda comunidade de España en canto a número de coellos criados e explotacións cunícolas, cun 18% do total námbolos dous parámetros, o que se traduce en 850.000 animais ao ano repartidos entre 150 granxas. Malia estas importantes cifras, os galegos consumimos menos dun quilo de carne de coello por persoa e ano. Exactamente, quedamos en 900 gramos, unha situación que non parece moi lóxica tendo en conta que o coello é a carne máis saudable e barata. Realmente na miña trayectoria só recordo en Cataluña, sí que había certo consumo de coello nas cartas. Recordo un par de pratos que facíamos ali. Aquí algunha vez o fixemos, pero xa che digo, a verdade é que ten pouca demanda, quer decir, a xente como que escapaban en platos que tiñan pouca rotación e ao final, pois claro, eso é o que manda. 33 gramos de proteína por cada 100 gramos. É unha carne super espectacular para o desarrollo muscular, para nenos en época de crecimiento, para os deportistas. Un color rosa pálido porque tiene poca cantidad de grasa y además su clasificación es como carne blanca, cosa que es muy interesante porque de alguna manera eso la califica dentro de lo que es parte de su orientación más saludable. Es una acción muy atractiva. O certo é que, aínda co seu baixo prezo e salubridade, é prácticamente imposible atopar carne de coello nos menús dos hospitais, dos centros de ensino ou dos comedores de empresa. Os novos formatos coa carne despezada, as prácticas de total rastrexabilidade ou as posibilidades gastronómicas que ofrece non parecen de momento ser suficiente argumento para convencer os consumidores. Sí, por outro lado é unha carne que dende o punto de vista saludable pois é máis que interesante. Tamén é certo que depende do perfil de restaurante onde vayas. Quer decir, nós, por exemplo, como entendemos a restauración quer decir, eu non considero o restaurante, non vou a medir calorías. Desde que sale da granxa con su cea de cada granxa hasta que chega ao matadeiro, hai unha trazabilidade que eso hai en calquera etiqueta que ti vexas no supermercado. Se sabe dende cal é a orixen e cal é o destino final. Es rica en vitaminas, es rico en minerales como la vitamina B12, pues eso es interesantísimo para personas mayores, para mantener la masa muscular, para problemas relacionados con el envejecimiento, como hemos visto con la fracción antioxidante, con la anemia, incluso con el discreto debilitamiento inmunológico que este tipo de personas mantiene o que este tipo de personas tiene. Fontes do sector sinalan tamén que unha parte do problema pode estar no novo rol que o coello xoga nas sociedades urbanas e é que na cidade é cada vez máis frecuente ver que diferentes especies de coello se converteron en mascotas e animais de compañía. Así, para moitos habitantes desas cidades, o consumo cunícola convértese en algo mesmo tabú. Tiene fósforo, tiene potasio y tiene selenio. El selenio se está últimamente hablando mucho en relación con la memoria y con problemas sobre todo relacionados con el Alzheimer. Y luego ya tenemos también otro armamento, digamos, bioquímico importante de la carne de conejo. Outra vantaxe da carne de coello, ademais do seu prezo e salubridade, é a variedade de preparacións que se poden facer con ela, tanto receitas sinxelas para casa como elaboracións máis complexas en alta restauración. Espetaos, abertos, completamente en cruces pequeniñas, un churrasco, vamos, como faz unha codorniz, e quedaban francamente bons, jugosos, non secaban e gustaban moito. Despois tamén, xa che digo, sí que me parece que é un produto que podes tratar pois eso, dende o guiso, o sea, de guisar o que son as patiñas, a paletilla e as pernas, os lomos, pois tratalos á plancha, culinariamente, desde un punto de vista pois gastro máis elaborado, a min veñeseme a idea varias maneiras de tratalo. O sector cunícola dá emprego a máis de 3.000 persoas en toda España e máis do 80% da actividade de transformación se realiza en concellos de menos de 2.000 habitantes, axudando así a frear o despoboamento. Ademais, cada ano exportanse cara a Europa 7.000 toneladas de carne. Sen dúbida, unhas cifras que levan a que pensemos en poñer coello na mesa con máis frecuencia.